Pero por favor, es algo que llevamos haciendo toda la vida, hombre, que hay malo monte sin razón aparente. Coño, haberlo dicho, haberlo dicho. Que no, que hay que estar por tempos de hoxe, ata outra Galicia, ata sempre Galiza, nola boa, don Julián. Que hay malo monte, que resposta máis galega, e que me falo. Isto non hai que nature. E ainda por riba esta noite cortaronos a luz e tuvemos que pasar a noite toda a escuras. Adrador, non hai direito, home. Ainda por riba a agua sae sen forza que non hai dios que se lave. Nada, home, nada. É o camiño para casa, fixaron de terra. Agora resulta que dou en chovere e chéganos a lama daqui a rodillas do barro que fixo. Isto non son condicións de vida ni son nada. Mas si non se pode estar, isto non é vida, ó. Eu xa non sei pa que vin, ai, mi amor, mi xento era na miña casa, estaba millón. Ainda por riba e guanta non puiden ver o fútbol porque non hai sinal da antena, eh? E mire que eu son moito de fútbol, rock and roll e porro. Ai, que ben que tamén na miña casiña o quente, coa calefaución. Ai, que ben se vivía no 2007, carallo. Xa escoitaron, a vida era dura naquela Galicia. As comodidades apenas existían no noso país. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006. Inda por riba, agora non nos conectan esas aguas fecales, porque o carallo do meu cuñado levase mal co alcalde, non nos la mete. No, agora a agua queren abotar pa facer unha mini central eléctrica, e a vos parece moi normal, home, e a ver que añadado beber as vacas despois, eh? Sí, os peixes, home, é un monte redondo, no alto, van cortar os carballos, e van facer unha central desas eólica, e mata os paxariños cando voan. Esta vida non hai que la aguanta, home, este é unha miseria, é un atraso. Cada xornada que pasa, a vida diaria faise máis difícil. Eran tempos duros. Darán sobrevivido os nosos concursantes? Saberémolo na vindeira entrega de A Casa de 2006. Buque xe miño, que me mandaría a mí meterme aquí, eh? Sí, sí, home, sí, xa entendín. Veña, está logo, xa. Algunos burócratas. Que está eso? Non deixan construir? Nada. Din que é terreo rústico. Vai atraso. Os tempos avanzan, pero eu creo que había que volver ao sistema de antes. Sí, señor. A construción escalonada, tamén chamada vivenda por tramos. Eu non sei que é iso. Era un sistema que primaba a liberdade individual, a iniciativa, home. Como nas películas, o estilo americano. E ti pensas que, seguindo ese sistema, eu podría facer un chalé na leira que teño en Barrañán? Claro, o sistema está feito para iso, eh? Pois conta, cara. A ver, ti tás unha leira e non che deixan construir, non? Iso sabemos. Bueno. Pero o que se che deixan facer é un galiñeiro de bloques. Home, polo de agora os burócratas non se meten con galiñeiro. Ben, pois xa está. Facemos un galiñeiro de bloques, eh? Como se fose para meter 400 galiñas ou así, eh? Xa temos o primeiro paso, o paso chamado galpón. Galpón. Apunta aí. Galpón. Vale. Segundo paso, converter o galpón nunha construción chamada fin de semana. Cal é a diferencia entre o galpón e o fin de semana? Eu que sei. A uralita. O tellado do galpón é de uralita. Pero o do fin de semana é de tella do país. Se lle chantas ao galpón tella do país, que tes? Un fin de semana. Exacto. Xa temos o segundo paso. Seguinte paso. Dotar a nosa construción dos servizos básicos. Fundamentalmente é a espera de chantar a parabólica que nos fai falta a auga máis a luz. Claro. A luz collemos lá do poste e a auga facemos un pozo de barrena ou sacamos da traída ao veciño. Correcto. Claro que sí. Bien, agora xa temos un fin de semana de bloque tellado con auga e con luz, que nos falta? Non sei, a internet. Non, xa un atraso. Mira, metemos a placa e chantamos un piso. Temos un fin de semana con placa e piso arriba, iso que é? Pois, un fin de semana, chantas unha placa e un piso. Ordea. Pablo, que todo isto piso, chalé. Claro que sí, hombre. Do galiñeiro ao chalé en 4 pasos. Enxeñería popular, Macías, por favor, para que aprendan os arquitectos. Abrime, cabrones, que aquí dentro huele a guarrar. ¿No ríais? ¿Que de verdad que huele? ¿Hombre, de tomar algo? Sí. Porque es que yo la humedad... No. Vamos a ver. Aquí lo que pasa es que estamos... Que yo me metí en un jardín otra vez. Porque yo lo que le tengo que decir a usted ahora... Es que me diga... Que cuántas habitaciones tiene el... Mazo. Bueno... Esta es la típica desconfianza de al central de los gallegos. ¿No? Darle un golpe que no tiene casquillo. ¿Pero por qué? ¿Pero qué pasa? ¿Por qué habéis cortado si la toma iba de perla? ¿Por qué ha fallado ella, no? Han tenido toda en pelotas. ¿Qué te parece?
Ainda por riba estamos en o carallo desas tuberías, do desagüe ese das heces fecales. E o carajo non no vai poñer o alcalde. Pera, que xa no serio, querido. Se está perdendo de moda, estáse perdendo de moda. Mira, eu estamos, creo que estamos... Parecía que estaba esa rosa, David. ¿A qué estás perdendo de moda? Boas noites, amigas e amigos. Chegou o momento de que vexan un deses numeriños aceitados pola súa falta de bo gusto e decencia. Aonde imos parar? Só dendo o optimismo e a confianza nas xentes deste país, podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Me refería. Ahora.